Por parte do colectivo de acusados queremos facer un chamamento á sociedade galega, ás organizacións nacionalistas, a todos os colectivos cidadáns en defensa da lingua desta nación para o próximo 23 de febreiro estaren presentes no xuízo que se vai celebrar contra 12 galegos e galegas que somos acusados, a acusación real, a acusación política que está no trasfondo de todo este proceso, e chantármonos ante os enemigos do galego e defender a lingua deste país. Esta é a acusación real, non? Somos 12 personas que nos piden moitos anos de prisión. Chamamos a solidaridade da xente que colabore un poquinho con nós para que, pois, que nos apoyen para todo isto. Esperemos ter un poquinho de sorte e que todo acabe ben. O Estado español dá unha mostra máis do seu carácter fascista e represor. Somos 12 personas implicadas que nos piden penas de prisión por defender a lingua. Impositores do galego nos chegaron a chamar cando o único que pedimos é poder ter unha vida normalizada en galego, da mesma maneira que un murciano pode ter unha vida totalmente normal en español, en Murcia. Supoño que son as consecuencias de enfrontar o Estado, de enfrontar o sometemento político, cultural e lingüístico no que se atopa Galiza. E, bueno, eles poderán utilizar a represión que queiran. Supoño que ao final isto o único que nos dá non sen máis argumentos. E, pois, eso, nos poderán encarcelar, nos poderán quitar cuartos, nos meterán no marrón este do xuízo, pero ao final o que nunca conseguirán é calar a un defensor da lingua. Dende a Alternativa Galega de Esquerdas queremos sumarnos e apoiar a esta xente que vai ser xulgada por defendernos a todas e a todos, por defender os dereitos da Galiza, os dereitos a expresarnos nas noso idioma. Desde Causa Galiza queremos amosar a nosa solidaridade cos compañeiros e compañeras represaliados que teñen pendente o xuízo de Galicia Bilingüe. Este xuízo é un montaxe e unha farsa, un montaxe vinculado a un proceso de criminalización dos activistas polo galego. Amosaremos permanentemente a nosa solidaridade. Penas de cárcel por defender a nosa lingua nacional, penas de cárcel por defender a conciencia nacional, penas de cárcel por manter a dignidade en contra da posición españolista na Galiza. Por todo eso reclamamos a retirada dese xuízo falsa e amosamos o orgullo de considerar a estas persoas irmás e irmáns nosos. De Cibar queremos amosar a nosa solidariedade cas 12 persoas procesadas polo xuízo pola lingua, xa que creemos que é un proceso que totalmente eminentemente político, que non ten ningún contido, non ten ningún outro contido. O goberno autonómico, responsables políticos desta autonomía que levan anos desenvolvendo un proceso de exterminio lingüístico contra a lingua de Galiza, son curiosamente quen realiza a acusación, ¿no? Entón, isto, basicamente, chamar a solidaridade e denunciar tamén o aumento da represión nos últimos meses. Hoxe o proceso contra os 12 do 8 de febreiro. Hai unha semana foi unha brutal agresión policial contra estudantes que reivindicaban ensino público de calidade en Ourense. A semana pasada foron as torturas contra Xesús Sanso López Pintos, un sindicalista de Ferrol, na comisaría da policía desa cidade. É dicir, estamos metidos nunha espiral en que ante a contestación social por parte do pobo galego a todos os niveis, o Estado español está respondendo con suizos, con cárcere, con multas, con violencia, ¿no? Entón, neste momento, a solidaridade de todos e todas, por encima de siglas, por encima incluso de ideoloxías políticas, entendemos que é un aspecto fundamental. En primeiro lugar, deixar moi claro que estamos diante dun xuízo político que nada ten que ver con cuestións de orden público. E, en segundo lugar, partindo desta consideración de que somos galegos e galegas que defendemos a nosa lingua e que o fixemos así naquel 8 de febreiro de 2009, demandarvos as organizacións políticas, organizacións sindicais, organizacións sociais, activistas en xeral
e cidadanía galega a que participedes activamente o próximo 23, 25 e 26 diante das portas do xulgado de Fontiñas na concentración que se vai a celebrar e que tamén socialicedes o grave xuízo que se vai a producir na próxima semana nos vosos círculos sociais, nas vosas familias e coas vosas amizades. Agora, a vosa solidariedade é fundamental.